Mister, que tal? Quería comenzar con algo que estuvimos falando en todas estas roldas de prensas, o importante que era puntuar no noso campo. Foi dese xeito, aparte cunha vitoria moi importante. Xa ahora en frío, quero que me fales un pouquiño da importancia que era sacar os 3 puntos outro día. Boas tardes. Bueno, era un partido moi importante para nós, porque tiñamos moitas baixas, seguimos tendo moitas baixas, estamos nun momento que necesitamos, sacar os partidos adiante, para nós era de vital importancia, un rival directo, un moi bo equipo, xa o dixen, a mí pareceme dos mellores equipos da categoría, teñen ritmo, teñen pernas, teñen moitas cousas, velocidade, disputa, traballo táctico, moi ben. Tras ese encontro, este domingo visitades o campo do Betanzos, campo moi complicado, aparte polo tempo xa dan que vai a chover, é un campo que se complica moito cando chove. Si, é unha incógnita. A ver, pasounos en Villalba, pasounos en Viveiro, non sabemos. O campo de Viveiro está impracticable, en Villalba aguantou bastante ben hasta o minuto 60, 70 o campo. Non sabemos como nos vamos a topar o campo, pero, é verdade que nas últimas saídas xa nos pasou, entonces, estamos máis que preavisados. Xa falando un pouco da plantilla, como ves ao equipo con tantas baixas para este encontro? O equipo está ben, foi moi importante a vitória de outro día moralmente, o equipo está animado, está moi ben, xa falamos de que hai que pasar este bache, que outros equipos van a pasar por por estas circunstancias. É verdade que son moitísimas baixas, son 6, 7 xogadores, é unha barbaridade, pero os que estamos a tope, temos que facer un bo partido e intentar puntuar e gañar. Falando xa do encontro contra o Betanzos, como ves ao equipo? Un equipo moi necesitado de puntos, que o vai dar todo no campo, ca súa afición, aínda que se reflexa que son un dos equipos que a priori van estar abaixo loitando polo descenso, non hai que fiarse porque van estar con moita necesidade. Para nada, evidentemente, están nunha situación difícil, por todos os medios van a xogar na casa, van a querer gañar, disputas, van a estar moi concentrados, van a salir a tope, porque, a eles é certo que se lle vai a vida, que necesitan puntuar, necesitan salir de aí, que non se queren ver en febreiro ou marzo aí metidos, por eso sabemos da importancia do partido, porque eles van a sair a tope, sobre todo os primeiros 20 minutos van a estar moi concentrados, moita disputa, moito choque, van a buscarnos as espaldas, hai que estar atento e intentar madurar ben o partido. Xa para finalizar, falar un pouquiño da evolución dos lesionados, de Caraván, Brais, propio Ángel, que xa non sei contento a temporada con el, pero dos que están por vir. Por onde empezamos? A ver, Caraván está mellorando, pero, en teoría nós xa pensábamos que iba a estar xogando, non está xogando aínda, non están adestrando, a ver se pa semana pode estar, non temos plazos porque agora xa a verdade é que é unha lesión de já se podría considerar de larga duración, é mellor non poñer plazos, que cando este ben entrene, adestre con nós, este a tope. Ángel nada, rotura cruzado, xa o temos falado. Despois temos a baixa de Juanín, que tuvo unha pequena recaída e non vai estar. Manu Vilariño tamén está con serias dudas, que ten unha pequena recaída e está mal. Jaichenko igual. Brais Calvo, deronlle os resultados, ten unha rotura de fibras bastante grande, vai estar de baixa moito tempo. Temos moitas baixas, xa o sabemos, pero estamos preparados para o partido. Moitas gracias. A vos.